Bueno, bo día a todo o mundo. Iníciase a sesión de votación da proposta de moción de censura ao alcalde Gumersindo Pedro Galego Feal, conforme establecido no artigo 197 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. Dou paso á secretaria do Concello para que dé lectura á normativa aplicable e á moción de censura. A normativa. Ola, bo día. Conforme ao artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, o Pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e o candidato a alcaldía, actuando como secretaria a Consexa da Corporación quen acreditará tal circunstancia. Acredítase neste caso que forman parte da mesa de idade as concelleiras Tamara Miragalla López e Juana Barro Couto, ostentando a condición de presidenta esta última. A norma prosegue establecendo que a mesa limitarase a dar lectura da moción de censura, constatando que para poder seguir coa súa tramitación nese mesmo momento se manteñen os requisitos exixidos polos 3 parágrafos do apartado A, dando a palabra, no seu caso, durante un breve tempo, se estiveran presentes ao candidato a alcaldía, ao alcalde e aos portavoces dos grupos municipais, e a someter a votación a moción de censura. Conforme ao artigo 47 da Lei de Bases do Réxime Electoral Xeral, a votación require maioría simple para a súa aprobación. Bueno, pois agora dou a palabra a... Sí, claro, por iso. Si agora lle dou paso a Tamara Miragalla, que é a componente da mesa máis de menor idade, e, bueno, vai facer lectura da moción. Vale. Bueno, bo día. Procedo á lectura da moción presentada. As concelleiras e concelleiros do Grupo Municipal do BNG, Juventino José Trigo Rei, Alejandra Permuy Marizoso, Manuel Polo Gundín, Cristina García Moroño, María de los Ángeles Coira López e Justo Martínez Ardán, as concelleiras do Grupo Municipal Socialista, María del Mar Piñeiro Otero, Marta Pereiro Calvo, Ana Basoa Riobó e do Grupo Mixto, María Carmen Martínez Rodríguez. Presentamos e asinamos perante a Secretaría Municipal, tal e como indica a legislación vixente, a seguinte moción de censura ao alcalde de Fene, Gumersindo Pedro Galego Feal. O documento cumpre co requisito de contar coa maioría absoluta dos membros da corporación e a aceptación expresa do candidato á alcaldía, Juventino José Trigo Rei, para proceder á convocatoria, debate e aprobación. Exposición de motivos. O pasado 26 de maio tiveron lugar as eleccións municipais. Na votación da alcaldía foi electo o candidato do Partido Popular con 6 votos fronte aos 7 votos do candidato do BNG, que sumou aos 6 do Grupo Nacionalista ou da concelleira de Esquerda Unida. A lei actualmente indica que en ausencia da maioría absoluta é alcalde o candidato da lista máis votada. Esta circunstancia xerou que o alcalde popular iniciou un mandato sen apoios suficientes para desenvolver o seu programa de goberno. Pasados escasos días de elección do alcalde, o Concello de Fene parou en seco a actividade de xestión administrativa. O goberno de Fene, nomeado polo alcalde popular, foi incapaz de impulsar actividades e proxectos máis alá do que se viña facendo por inercia. Foron tan negativos os primeiros meses do goberno do Partido Popular en Fene que en decembro do 2019, en só 6 meses, conseguiron que toda a oposición lle exixira dimisión. As concelleiras e concelleiros asinantes sabemos que o Partido Popular ten abonado a súa sorte ao goberno, ten abocado a súa sorte ao goberno local de Fene, sendo máis que evidente a falta de apoio político e institucional. Estamos, polo tanto, ante un goberno agónico, sen orientación, sen apoio interno nin externo e cunha xestión moi negativa para o pobo de Fene. Non imos reproducir nesta moción de censura os datos e os debates que xa produciron no pleno de decembro de 2019, onde se manifestou a nefasta xestión do alcalde popular e onde quedou dobremente ratificada a exixencia do pleno para que dimitise. Démoslle a oportunidade de marchar con certa dignidade hoxe ante a súa resistencia e ímolo votar. Mais queremos lembrar a actuación deste alcalde logo de acceder ao cargo a través dunha moción de censura o 6 de abril de 2018. O primeiro que fixo foi asinar 2 resolucións que marcarían a súa actuación posterior. Por unha banda, ditou unha resolución na que anulaba a Comisión de Servizos do Policía Local pola que xa denunciara a Juventino Trigo e que o propio xulgado determinou que era correcta.
Hoxe sabemos que a Xustiza dalle novamente a razón ao traballador, quedando en evidencia a mala fe do rexedor, a segunda resolución que dita en contra dos intereses dos veciños, e na que renuncia a seguir a investigación xudicial da venta irregular de Chadarra. Un ano despois, recuncou na alcaldía nas pasadas eleccións de maio do 2019, pasando o seu goberno de 9 a 6 actas, perdendo a soberbia da maioría absoluta e retratándose como un alcalde incapaz. Incapaz de contratar conforme a lei, incapaz de negociar, incapaz de acordar co persoal municipal, de dirixir as propias competencias da administración local, sen capacidade de xestión con outras administracións e cun cumprimento flagrante de todo o que dixo e a facer na campaña electoral de 2019 na moción de censura de 2018. En definitiva, un alcalde inhabilitado pola realidade cotiá. Perderon subvencións, elaboraron un orzamento en 2019 que utilizaron para a súa campaña electoral e que deixaron sen fondos para gastos comprometidos como a festa mariñeira ou o deporte na rúa. Teñen os servizos públicos básicos entregados a empresas en contrato e con milleiros de euros en facturas en control. Fene debe ter un goberno digno e capaz, encabezado por un alcalde que non nos avergoñe, un concello con proxectos de futuro, cunhas contas e unha economía saneadas, que cumpra as normas de contratación, que a transparencia e a igualdade de oportunidades sexan o primeiro, un goberno, en definitiva, que cumpra co conxunto da veciñanza de Fene e unha alcaldía que nos representa a todos e a todas. O acordo entre os grupos municipais do BNG, PSDG e o Grupo Mixto Esquerda Unida é un acordo natural, enmarcado dentro dos acordos das nosas organizacións políticas e que hoxe rectificamos unha situación para desenvolver un programa de goberno que xa foi validado pola maioría do pobo de Fene. Foron 4.274 as persoas que nos votaron, un 62,7%, e que saben perfectamente cales foron as propostas coas que nos presentamos ás eleccións, e como é lóxico, trasladaremos a un acordo de goberno que publicaremos logo de dar este primeiro paso. A presente moción de censura cumpre con todos os requisitos legais establecidos no artigo 197 da LOREX, isto é, A moción de censura é proposta por 10 concelleiros concelleiras, supoñendo isto a maioría absoluta do número legal de membros da Corporación de Fene. B, proponse a don Juventino José Trigo Rei como alcalde da Corporación de Fene, constatando a súa aceptación expresa no presente escrito de proposición da moción de censura. C, no presente escrito constan asinaturas dos concelleiros debidamente diligenciadas pola secretaria da Corporación. E D, a moción de censura preséntase ante a secretaria xeral da Corporación que, tras comprobar o cumprimento dos requisitos legais, estenderá dilixencia acreditativa. Por todo o exposto, as concelleiras e concelleiros asinantes desta moción de censura presentamos a mesma ante a secretaria xeral da Corporación a fin de que, tras a comprobación do cumprimento dos requisitos legais da mesma, estenda dilixencia acreditativa de conformidade co establecido no artigo 197 da LOREX, 197C da LOREX, queda automáticamente convocado o pleno para as 12, que é hoxe, do 10º día hábil seguinte o do seu rexistro. O último punto sería a aceptación do candidato á alcaldía da Corporación de Fene, don Juventino José Trigo Rei, aos efectos do cumprimento co establecido no artigo 197A da LOREX. Acepto de forma expresa a miña designación como candidato á alcaldía da Corporación de Fene e, para que así conste, asino a presente en Fene a 24 de xaneiro de 2020. Asinaturas, esta foi a moción presentada. A vista do establecido no artigo 197 da Lei Orgánica do Réximen Electoral Xeral, a moción de censura presentada mantén os requisitos exixidos nesta norma. Agora vamos a proceder aos turnos de intervención. E vamos comenzar, ten a palabra o candidato á alcaldía Juventino Trigo Rei. Bo día. Estamos hoxe iniciando o debate de unha moción de censura. Un debate que ten un único responsable, o actual alcalde. Tivo ocasión de dimitir e non o fixo. Puido ter dignidade e non a tuvo. Isto obrigounos á oposición a acordar unha moción de censura.
A moción de censura é un procedimento legal, mas somos conscientes que é excepcional. Ademais, como saben, a moción de censura ten mala fama, porque en demasiadas ocasións estiveron sempre envoltas en transfugismo e incluso en corrupción. Foron demasiadas as ocasións nas que se compraron vontades. En Fene vivímolo de preto hai menos de 2 anos. No caso de hoxe, hai luz e taquígrafos. Moción presentada ante a Secretaría Municipal e en horario laboral, cunha exposición de motivos clarísima e cunha coincidencia total na política dos concelleiros e concelleiras que a asinamos. Hai 2 semanas, 7 concelleiras e 3 concelleiros asinamos unha moción de censura. Os 10 estamos na oposición e os 10 coincidimos no pleno de decembro en exixirlle a dimisión pola deriva do seu goberno. É evidente que, sendo a maioría absoluta do pleno, era unha irresponsabilidade deixarlle continuar ao frente do goberno do Concello. As concelleiras e concelleiros do BNG, do PSDG-PSOE e de Esquerda Unida facemos agora o que o electorado votou en maio pasado: apostar por un goberno plural, con orientación de esquerda e nacionalista, con amplas coincidencias programáticas e, o que é máis importante, sustentados en máis do 62% do electorado do noso Concello. Non vou entrar no carrusel das descualificacións do PP e do seu alcalde, xa que se descualifica a si mesmo e ao propio sistema polo que foi eleito alcalde cando critica esta moción de censura. Vostede foi alcalde sempre no límite, ou, como se diría coloquialmente, polos pelos. Lémbrolle que na última votación foi alcalde con 6 votos, os do PP, fronte aos 7 que obtiveron, ou neste caso que obtiven eu, os 6 do BNG máis o de Esquerda Unida. Foi alcalde en abril de 2018 cunha vergoñenta moción de censura apoiada por 2 tránsfugas na primeira ocasión que chegou despois ao posto no ano 2011 tamén, foi en minoría, cos seus únicos votos, 6 de 17. E comento isto só por unha cousa, porque vostede sempre critica o que facemos os demais, mas nunca fai a máis mínima autocrítica. A Fene foille mal, con vostede como alcalde. E todos e todas sabemos que hoxe Fene vai retomar a un camiño de estabilidade, de normalidade institucional e de traballo. Hoxe recuperamos a dignidade para esta institución. Hoxe traemos este pleno unha moción de censura que é o punto seguido do pleno do pasado mes de decembro. Hoxe faremos o que dixemos naquel pleno e o que vostede se resiste a entender. Fene precisa dunha rexeneración política. É unha demanda social moi potente. Fene reclama un acordo plural e amplo que represente o sentir maioritario do Concello, do noso povo. Fene é un pobo de ampla base popular, onde a inmensa maioría das nosas veciñas e veciños temos unha orixe humilde, onde avanzamos gracias ao noso propio esforzo, de operarios no estaleiro, no comercio, nos servicios, na hostelería, no marisqueo e traballando para a administración. Un pobo con conciencia, ao que hoxe lle imos dar o que nos pediron nas eleccións de maio: estabilidade, proxectos de futuro, servicios públicos de calidade e, sobre todo, igualdade de oportunidades. Garantiremos a promoción de emprego en igualdade, a negociación colectiva e respeto ao personal municipal, rigor nas contas públicas con supervisión e control do gasto nas contratacións. E con esas bases lanzaremos proxectos para o Fene de futuro que queremos. Desexo que hoxe rematemos coa inestabilidade institucional e política, que se restaure o compromiso colectivo da corporación co pobo que representamos e que Fene funcione como desexamos. Moitas gracias. Bueno, ahora ten a palabra
o alcalde Gumersindo Pedro Galego Feal. Bo día, moitas gracias. Ben, en primeiro lugar, pois saludar a todo o público veciños de Fene que se nos acompañan e logo, de principio, pois matizar dúas cousas que constan en esa moción que non son certas. En primeiro lugar, que se lle revocou unha comisión de servicios a un policía local que non era de Fene, e iso é porque o señor Juventino sabe que houve unha orden da Consellería da Presidencia da Xunta de Galicia donde así lle ordenaba xa a vostede a revocación desa comisión de servicios. E outra, que os alcaldes non archivan procedimientos xudiciales, os alcaldes se limitan a cumplir cas órdenes dos xueces. Quen archivou ese procedimento, o que vostede fai referencia, pois foi o xuez de Ferrol. E logo, pois falando de legitimidade ou non legitimidade dunhos alcaldes ou outras, quero lle recordar que na pasada legislatura usted votou a dous grupos políticos que pactaron con usted e se quedou na alcaldía con 4 concelleiros do seu grupo municipal. Por tanto, daquela, quero lle lembrar que o Partido Popular tiña 7 concelleiros, estaba na oposición, e vostede con 4 concelleiros estaba gobernando. Eu creo que se iso é legitimidade, bueno, pois, a ver, cada un a súa interpretación como queira. Pero, bueno, resumindo, porque eu non me vou estender moito, quero deixar constancia de que isto que hoxe se debate aquí pois é devolución da moción de censura do 6 de abril do 2018 e non hai máis volta, non hai moito máis que decir. Porque, mire, se respecto da falta de xestión se refiere, eu creo que aí está vostede moi equivocado, ainda que lle pese, porque fíjese usted, a súa xestión durante 3 anos leváronnos a un aglomerado ali entrando na pista para o polígono de Vilar de Colo en Limodre, o aglomerado das casas de Lubián, o camiño do Catalán e acabar o proxecto ese da rede de agua de abastecimiento aquí na marxa esquerda das vías. Esa foi toda a súa xestión durante 3 anos. Frente a iso, quero lle recordar que este goberno levou adiante unha actuación moi importante que foi co remanente co beneficio que tiña este Concello que xa viña arrastrado da anterior legislatura 2011-2015, se fixeron investimentos por máis de 1,5 millón de euros. Aí está a pista de Centieiras, os aglomerados, os parques infantiles que están aí para ver. Aí está a deuda bancaria cero, deuda que, se non lembra vostede, o BNG en este Concello elevou daquela a 1.000 millóns das antiguas pesetas e que se pagaron precisamente con ese remanente de tesorería, se pagaron os 400 e pico mil euros que quedaban pendientes para matar toda a deuda bancaria. E así se fixo, e gracias a eso e a ese aforro se baixou o IBI do 0,64 ao 0,60. Esa é a mala xestión deste goberno. Pero, aparte desa mala xestión deste goberno, quero lle dicir que tamén, dentro desa mala xestión que vostede di, este goberno aforrou na factura de Viacua a todos os veciños de Fene máis de 1 millón de euros. Precisamente do canon que vostede non pagou no ano 2015, 16 e 17. E logo, cando chegamos, nos dice, non, hai que negociar con Viacua e hai que negociar e hai que pagar. Non, mire, se negocia sempre. E se negocia, a ser posible, antes de entrar no xulgado. Unha vez que entra un no xulgado, pois mire usted, pois adiante. E gracias a esa xestión xudicial que se fixo, pois así saleu e así se aforraron 1 millón de euros desas 3 anualidades que vostede deixou sin pagar. Da xestión municipal non me vou estender nada máis porque hai un boletín municipal donde aí se detalla a xestión realizada. Pero, aparte deso, en ese boletín que rogo conserven tamén, quedan as obras que quedan aí pendentes, unhas xa en un avanzado estado de execución administrativa e que se comprobe a ver canto tempo lles vai a levar facer todas esas obras que están aí, que quedan aprobadas e que, bueno, veremos e estaremos observantes do que pasa. Pero eu creo que esa disculpa da mala xestión pois queda totalmente
desacreditada. Di que Fene debe de ter un goberno digno encabezado por un alcalde que non nos avergoñe. E ese vai ser vostede. Home, pois fíjese usted, se vai ser vostede o alcalde que non nos avergoñe, eu quero lembrarlle as súas actuacións en este Concello. Quero lembrarlle que vostede vendía seguros a este Concello sendo concelleiro a través dunha empresa interposta. Eso sí que se facía, eso sí que se facía. E logo despois acordou actuacións cun partido político inexistente para que se levantara o pleno da moción de censura e, como consecuencia deso, unha das súas concelleiras está imputada por prevaricación. E non vamos a falar de vostede, que o condenaron 4 veces, 3 ao Tribunal Superior de Xusticia e unha ao Xulgado do Contencioso Administrativo de Ferrol, por vulnerar os dereitos fundamentais establecidos na Constitución, vulnerar os dereitos fundamentales de 9 concelleiros legitimamente elexidos por todos os veciños de Fene e que nos sentábamos en esta mesa. Ben, e despois de ter, a parte deso, no seu grupo, pois outras persoas condenadas. E agora nos di que vostede vai a ser o alcalde que non avergoña Fene. Bueno, pois mire, despois de todas estas maniobras oscuras que fixo para aproveitarse de 3 recén chegadas concelleiras do PSDG-PSOE, e que non son machistas, que son mulleres. Entonces, son concelleiras e concelleiros. Entonces, digo eu que ao fin e ao cabo, tampouco lle van a doer prendas en desfacer o grupo municipal do Partido Socialista, como estamos vendo, porque é público e notorio, casi é precisamente para alzarse vostede co bastón de mando. Pero é que, precisamente, a ese grupo político non hai tanto que votou vostede do goberno, e foi vostede que non votou do seu goberno. Entonces, eu non creo que este dicindo cousas que non sexan certas. E logo, pois, mire, que lle vou dicir? Pois, as persoas que o siguen, que non sei se aínda forman parte do Partido Socialista, non sei, pois que lle vou a dicir? A súa trayectoria, pois, está aí, está pois, nas hemerotecas, non? Digo eu, e nas hemerotecas consta que, efectivamente, unha das asignantes estuvo imputada 4 veces e condenada a 2, unha por un homicidio imprudente e outra por un quebrantamiento de condena. Entonces, gracias, pero non me estou inventando nada, porque eso está nas hemerotecas, eu non me estou inventando nada, eso está aí. Sin falar xa das últimas actuacións da outra concelleira, precisamente na Casa da Cultura de Fene. Ben. Por favor, se ve a orden. E son temas que están aí, e dos que seguiremos falando en meses sucesivos, porque precisamente eso pois ainda vai a dar moito que falar, e algunha cousa máis que xa se fixo neste Concello ca súa anuencia. Co cal, se con estes mimbres vai a facer vostede un goberno, pola miña parte, desexolle sorte. Bueno, ante todo, respeto a todos os turnos. Respeto. Agora vai... Turno de... Agora ten o turno de palabra o voceiro do BNG. Bueno, non sabíamos o procedimento de volver a... Como non se trata de volver a empezar con esta historia, nosotros xa falamos o que falamos, solo me reafirmo, despois das palabras deste señor, que non merece o pobo de Fene ter a semexante personaxe de alcalde. Mentiroso. Mentiroso. Nada máis.
Bueno, ahora ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Por alusiones, voy a contestar al señor alcalde que pide respeto para su persona. Cada vez que habla, pide ese respeto que luego él no tiene con los demás. Sí, es verdad, me llamo Mar Piñeiro Otero. He tenido un accidente en una obra porque soy aparejador, ¿sí? Un accidente que cada uno de los que tiene una profesión de alto riesgo puede tener en su vida profesional. No me avergüenzo de ello. Doy clase de prevención de riesgos laborales y enseño a mis alumnos lo que a mí me ha pasado. Prefiero ser un mentor y ir de frente a escuchar estas cosas en un acto público en el que no se tiene otro ataque que no atacar a cuestiones personales. Pide respeto el señor alcalde, que deja sus funciones, y realmente nos sentimos muy orgullosas de estar aquí, de defender los ideales del Partido Socialista, y somos 3. Disculpar a Marta porque está enferma de un proceso. Sí, somos 3, y el certificado de su enfermedad está en el concello. Entonces, antes de poner en la boca de que somos 2, somos 3. 3 chicas, sí, 3 chicas, 3 mujeres, 3 chicas que puede que no tengamos mucha experiencia política, pero para tenerla como la tiene usted y como ha hecho usted la gestión hasta el día de hoy, es mejor no tenerla. Es mejor empezar desde cero, siendo honrado, dando la cara y no avergonzándose. Por otra parte, le quiero decir a usted, señor alcalde, hasta ahora, míreme a la cara, ahora míreme a la cara, Usted dijo hace unos días, hace unos días, dijo que yo que tenía un historial delictivo, Creo que usted pide respeto, creo que usted, en el cargo que ostenta, debería tener la lengua más guardada. Durante toda mi experiencia política en este concello he visto cosas buenas y cosas malas. Y cree el ladrón que son todos de su condición. Entonces, teniendo en cuenta lo que usted dice, lo primero que tiene que hacer es dar respeto a todos los ciudadanos de Fene. Y lo primero que tiene que hacer, dando respeto, no es hablando de la vida privada de los demás. Porque hable usted de mi vida política, que ahí sí tiene usted derecho a hablar y decir todo lo que he hecho mal políticamente. Políticamente puede usted decir todo lo que quiera usted de mí, pero para hablar de mí, de mi vida privada, lávese usted la boca. Lávese usted la boca. Entonces, como usted no tiene nada que decir de nosotros, de nuestra gestión política, única y exclusivamente a nosotras 3, nos ataca usted con nuestras vidas privadas. Pues yo le digo a usted, cuando yo llegué aquí no tengo ninguna condena pendiente. No me avergüenzo de haber tenido una condena por haber tenido y estar desempeñando mi trabajo. Mire, a usted todavía le puede pasar. Usted todavía puede tener la mala suerte de cometer un homicidio imprudente por algo que no puede controlar. Pero usted, si nos ponemos... Sí, no le dé a la cabeza. Uy, porque tuvo suerte, porque sí pudo pasar. Y usted lo sabe y es consciente. Venimos a un pleno de una moción de censura y usted no se le ocurre otra cosa que tirar mierda, y perdonando a todos los demás que están presentes, mierda sobre vida privada. Solo por eso y por su discurso, si antes estábamos convencidas 3 personas, le puedo asegurar que en el día de hoy estoy mucho más convencida de hacer lo que estoy haciendo. Porque usted no se merece el respeto de nadie después de su discurso atacando a las vidas privadas de cada una de nosotras. Y sí, señor Gumersindo, sí, somos 3 inexpertas en la vida política, pero con mucha cabeza, que probablemente le daríamos a usted mucha lección de educación, porque en nuestra casa sí nos han dado educación y nunca le hemos faltado al respeto, pero usted a nosotros sí. Y usted es el primero que ha pedido respeto hacia la vida privada de los demás. Vergüenza le tenía que dar, vergüenza.
Bueno, ahora ten a palabra a voceira do Grupo Mixto. Bos días a todos e a todas os presentes. Bueno, pouco queda que decir despois destas dúas intervencións, pero de todas formas eu sí quería facer finca apenas algunhas cousas que se dixeron basicamente porque non vai haber volta de intervencións. Di o señor Galego, xa sabe que eu nunca lle quixen chamar alcalde pola forma en que chegou aquí. Di o señor Galego que hai dúas cuestións, dúas na moción de censura que son mentira. Bueno, eu me alegro que vostede atopara solo dúas, porque na moción que presentou o Partido Popular cos dous tránfugas era todo mentira. Todo o que vostede presentou naquel momento era todo mentira. Entonces, se nós, na nosa moción, solo temos dúas cousas, bueno, pues a balanza está equilibrada, lóxicamente, ao noso favor. Dixo tamén que non houbo falta de xestión. Sin embargo, vostede, en 2 anos, non cumpleu nada do que dixo na súa moción de censura. Nada, absolutamente nada. Seguimos a estar sin punto limpo, un punto limpo que vostede e o Partido Socialista de entonces non o de agora, o de entonces nos obligaron a retirar do pleno en varias ocasións. Pois sigue vostede sin ter o punto limpo. E como todo eso, todo o que se falaba na súa moción de censura. Con respecto á resolución do policía que vostede di, que veu da Diputación unha orden para decir que non se estaban facendo as cousas ben, pois eu me gustaría que vostede me dixera se non se estaban facendo as cousas ben, como é que este señor ten unha sentencia favorable ao seu favor do xulgado. Quero dicir, se non estaba ben, quere dicir a sentencia a favor deste señor, do cal nos alegramos, quere dicir que sí se estaban facendo as cousas ben. Que non se fixeran como lle gustaba ao Partido Popular, eso é outra cousa. Pero se estaban facendo ben e así o dictaminou un xulgado, que vostedes sempre presumen de facerlle moito caso ao xulgado. Fala de, que fixeron un montón de cousas co remanente que había. Vale. Eu e moita xente seguímonos preguntando onde están os cartos da festa mariñeira? Inicialmente orzamentados 60.000 euros. Onde están? Os do Festival das Ondas, o Oulet, que tampouco había para facer o Oulet. Onde están eses cartos? Nos encontramos con facturas, de gasóleo, facturas tan aberrantes como facturas pagando cualibres, cervexas e todas esas cousas. Vale, si, non poñan esa cara que foi verdad. Ben, no ano 2017, a finais, cando foi a moción de censura? 18, vale, perdón. No ano 2017, xa perdeu unha conta, o goberno bipartito, a finais de ano, e con orzamentos prorrogados, tiña unha débeda a proveedores de uns 20 e pico, 30.000 euros, máis ou menos. Vostedes fixeron un orzamento, porque eran 9, orzamento que lle recordo que non nos deron a oposición marxen para miralo. Non lo deron o martes, o mércores comisión e o xoves pleno, todo seguido. Se non foi martes, mércores e xoves, foi lunes, martes e mércores, é igual. Non lo deron así todo rapidiño porque eran 9. Polo tanto, nós non tuvemos opción a valorar ese orzamento. Pois vostedes, con orzamento aprobado e todo, teñen unha débeda a finais deste ano pasado a proveedores de 1 millón de euros. Vale? Con orzamentos. Despois fala vostede de condenas. Pois eu lle vou a falar de condenas, insisto, porque hai xente que non vai a poder volver a falar. Fala vostede de condenas a Juventino Trigo. Eu creo que as condenas foron ao Concello, porque se foron a Juventino Trigo e non ao Concello, vostede debía de ter encima unhas cuantas máis. De Radio Fene, de Sigal e de non sei cantas máis. Entón, se vostede non ten condenas para vostede que son para o Concello, as de Juventino ou as de calquera outra persoa que poida ser alcalde, serán tamén para o Concello. Vale. Fala tamén, e tamén o dixo en Radio Fene, fala tamén de outro concelleiro condenado no BNG, cando en realidad este concelleiro está denunciado pola familia Franco. Vale. Está denunciado. Estou no meu turno, señora Bertoa, por favor. Vale. Ben. Está denunciado por defender os intereses do pobo galego
en contra do roubo que esta familia lle fixo durante a dictadura a todo o pobo galego. Por eso está denunciado. E como vostede ben di sempre que as últimas palabras as ten un xuzgado, lle lembro que este concelleiro todavía non tuvo xuicio. Sin embargo, vostede outro día na radio dixo que xa estaba condenado. E non é certo. O xuicio todavía está señalado, non sei se para marzo ou para abril ou non sei. Si, o dixo vostede na radio que o escoitei. Vale? Ben. E despois, mire, lle vou dicir unha cousa. Coas palabras de hoxe, que a súa intervención de hoxe, eu lle vou dicir unha cousa. Acaba vostede de retratarse. Para falar de trayectorias delictivas e de condenas, debe estar un limpo de polvo e palla, vale? Fale vostede dos seus delitos e da súa condena ou das súas, das que teña, non o sei. E lembre, por favor, que no pleno de reprobación que se lle fixo neste concello a vostede no mes de decembro, pedía respecto e se lamentaba de a condena esa última que saiu na prensa, que eu non vou a repetir, do que supuxo todo eso eses días para a súa familia, e para os seus amigos, e para todo eso. Cousa que eu podo entender perfectamente, vale? Pero se vostede pide respeto para eso, porque a súa familia se veu afectada, os seus amigos tamén e todo eso, a mí me gustaría que tiveran conta o mesmo para o resto dos concelleiros e concelleiras que estamos aquí hoxe. Nada máis. Bueno, ahora ten o turno a voceira do Partido Popular. Moi boas tardes. Algúa xente xa son tardes. Bueno, moi bons días. Eu simplemente vou a falar das cuestións políticas e non vou a aludir a temas personais. Evidentemente, somos 17 personas. Pois somos personas, non? De momento. O mellor algún se pode sentir dolido ou agraviado. De todas maneiras, a miña intervención váse centrar en feitos que non salen do Partido Popular, senón que salen de outras institucións. Dito isto, e antes de comezar, me gustaría aclarar que o mellor o alcalde non se refería a ese concelleiro do Bloque Nacionalista que fala vostede, voceira do Grupo Mixto, o mellor non, e casi lle aseguro que non é a ese. Tamén recordar, e non iba a facer alusión a él, que o Partido Popular, o igual que o Bloque Nacionalista Galego, presentou o certificado de antecedentes penales, non así o resto das formacións políticas dos de FENE. Tamén é certo que os antecedentes penais se cancelan, e sobre todo por feitos acaecidos no ano 2014 e xulgados no ano 2015. Dito isto, e tratando única e exclusivamente da moción, facía a súa intervención o señor Juventino Trigo, do que todo apunta que será o novo alcalde do noso concello, falando de que esta é unha moción que se presenta con luz e taquígrafos, que non é unha moción oscura, que é unha moción clara, e como argumento usa que a presentaron ante a secretaria municipal. Gran virtude e gran transparencia que presenta esta moción, é unha gran transparencia. Mire, é tanta transparencia que dende aquí lle vamos a preguntar o que lle está preguntando un partido político que é un partido de peso, como se fora máis pequeno, o Partido Socialista Obrero Español. O Partido Socialista de FENE, lle está pedindo as súas compoñentes e lle está pedindo a Juventino Trigo que faga público ese acordo de goberno entre as concelleiras do Partido Socialista, e digo concelleiras porque son concelleiras mulleres, non por ánimo de defraudalas nin de faltarlles o respeto, senón porque o seu sexo é femenino. Que faga cargo esas... Non, me gusta aclarar isto porque parece que eso non gusta. As tres concelleiras do Partido Socialista, como facía referencia a súa voceira, ahora mismo somos tres, bueno, lle insta a que faga público ese acordo programático, ese acordo de distribución de competencias, que a día de hoxe non existe esa transparencia. Onde está?
señor Juventino? Por que ten vostede que escondelo? Vostedes, que eran os baladís, os defensores da transparencia, un concelleiro que se forma parte da corporación. Donde está? Que gritaban os catro ventos, transparencia, falta do oscurantismo, sin o mismo, ni siquiera un partido político que está formando parte desta moción, que supostamente, según din vostedes, os está apoiando, onde está? É que eles non o conocen. Hai un partido firmante que non conoce ese programa e resulta que vostede fala de luz e de traguismo. Non o creemos. Queremos saber tamén, esa letanía que nos ten vostede acostumbrados. O transfugismo, mire, lle vou dicir unha cousa. A vostede en 8 ocasións, en 8, lle tuveron que decir que 2 señores non eran tránsfugas. E ainda así, a vostede, doulle igual. Vostede aferrado aí o a silla que casi houve que quitar con agua quente. Non houve maneira. E dito isto, voulle dicir unha cousa moi clara. Quero felicitar as componentes da mesa de edad e quero felicitar a persona maior de edad, que é a señora Juarra Barro Couto. Unha presidenta que sabe facer a súa función. E por moito que lle chegaran no día de onte ou noutros 2 días antes determinadas información, determinados escritos, está cumplindo coa democracia. O Partido Popular hoxe lle está dando unha lección de democracia que vostede nunca na vida dou. Existe unha normativa. Aquí, sí, señor, mire, lle vou a dicir unha cousa. Este señor, o alcalde, o que todavía é alcalde, gañou as eleccións 3 veces. Presentouse 4 e gañou 3. Usted nunca gañou unhas eleccións. Faga usted as sumas, se meto aquí, sumo esquerdania, fa o que queira. Usted nunca gañou unhas eleccións. Xa máis hasta o día de hoxe. E se presentou 3 veces. Non unha, 3 veces. Xa máis tivo apoio dos veciños como lista máis votada. Xa máis. Usted solamente pode chegar ao poder, solamente, a través do apoio de tránsfugas. E non o digo eu, Dios me libre poñer estas palabras na miña boca se non estuveran respaldadas polo Partido Socialista de Fene. O día aquí, o Partido Socialista non apoia as concelleiros que firmaron esta moción ni que van a apoiar. Non apoia. Está aquí. E usted é a única maneira que ten para chegar para ser alcalde. Eu lle pregunto, onde está ese pacto antitransfugismo que facía alusión o co seu concelleiro na anterior moción máis? Onde está? Que pensa a súa lideresa na Pontón do que están facendo hoxe aquí en Fene? Que pensa? Que vai ao Parlamento a falar do transfugismo cando foi o de Fene, tránsfugas, unha rastra de sentencias que lle decían, estos señores non son tránsfugas, pertencen a unha plataforma, non pertencen a ningún partido. Nadie os desautorizou. Di o Partido Socialista que é público e notorio, no periódico, non é que mandaron un WhatsApp, que iniciaran unhas negociacións co Bloque Nacionalista de Fene para presentar unha moción conxunta. O di o Partido Socialista en decembro. E digo eu, Juventino, que ofreceu vostede, que pacto tan oscuro existe para que se tuveran que saltar unhas negociacións que existían entre o Partido Socialista de Fene e o Bloque Nacionalista de Fene? Que tuvo que pasar aí para que vostede tuvera que saltarse unha mesa de negociación, que como marca a normativa? Desde o mes de decembro, que pactos oscuros estarán aí que vostede responderá co tempo? Dito isto, e recordando outra vez, falan vostedes dunha mesa de dunha moción de censura que se presentou en abril. A memoria lles falla moitísimo, moitísimo. Hubo unha moción de censura que se presentou o 17 de outubro e co voto de calidade dunha presidenta baseándose nunha circunstancia que nada tiña que ver, un papel traído aí de como nada, levantou un pleno para que vostede pudiera aguantar o máximo posible, pese a ter un imperativo legal que lle obligaba a convocar ese pleno que se desenrolara. Esa concellera a día de hoxe está imputada. Volvo a reiterar o gran comportamento da mesa de idade, o gran comportamento do Partido Popular. Defensor da democracia, como ten que ser, das leis e como ten que ser.
Volvolle a insistir, Juventino, volvolle a asistir porque hoxe podo. Igual dentro de 3 anos non, porque non é así. Usted foi o primeiro alcalde de Fene, o primeiro, porque nin nas primeiras eleccións democráticas que hubo un empate, o primeiro alcalde de Fene que chegou á alcaldía sin gañar unhas eleccións. Pero eso é democracia e hai que respetalo. No 2015, vostede tuvo o apoio do Pleno. E o Partido Popular, con 7 concelleiros frente a 4 que tiña vostede, se levantou e o felicitou. Que será o que se faga cando termine este. Entende? Porque aí se ven as actitudes. É verdad, e fun eu a primeira levantarme e felicitarle que formaba parte da mesa de edad. Ten vostede moi pouca memoria, porque eso é a democracia. Pero sí que é certo que, pese a ser un perdedor, vostede solamente pode chegar á alcaldía basándose no apoio dos tránsfugas, porque de outra maneira vostede non pode alcanzar esta alcaldía. Requírolle desde aquí, como concelleira desta corporación, que, por favor, a maior brevidade posible, nos faga chegar ese pacto, esos acordos que suscribiu con 3 concelleiras tránsfugas. Dito isto, me gustaría decirles y desearles a todos los que forman la parte de este gobierno que tengan mucha suerte, porque la suerte suya será la suerte de todos. Mire, este alcalde deja esta alcaldía con una gestión intachable. Intachable. Intachable en obras, intachable en gestión del dinero público. Hablaban antes de un presupuesto presentado al final, pero creo que les equivocan las cuentas. Llegamos aquí en abril del 2018 y las elecciones siguientes fueron en mayo del 2019. No se presentó un presupuesto solo, se presentaron 2 presupuestos. El señor Trigo Rey, que aparte de ser alcalde durante 3 años, fue concejal de Hacienda, porque ostentaba la concejalía de Hacienda, con una mayoría aplastante en el Pleno de 9 concejales que formaban parte del Gobierno y una concejala fuera, vetada, que no pudo formar parte porque fue una condición para formar ese Gobierno, que era la portavoz del Grupo Municipal Mixto, tenía 10 votos en el Pleno en aquella época y fue incapaz de presentar un presupuesto a este Pleno. Dicho esto, la gestión está ahí, la gestión está clara, la gestión se puede ver y está más acamparada. Reiterarles mis deseos de suerte. Se va un alcalde con la conciencia muy tranquila, la cabeza muy alta, del trabajo bien hecho y bien realizado. Y yo le digo a usted, Juventino Trigo, a ver si usted en mayo del 2023 se puede marchar así. Buenas tardes. Bueno, a continuación procederase á votación desta moción de censura. E vai a ser por chamamento nominal. Primeira, Ana Basoa Riobó. A favor ou en contra? Abstención. A favor. Rocío Aurora Berto Apuente. En contra. María de los Ángeles Coira López. Juan José Franco Casal. En contra. Gumersindo Pedro Galego Feal. En contra. Cristina García Moroño. A favor. Justo Martínez Ardá. María del Carmen Martínez Rodríguez. A favor. Alejandra Permuy Meizoso. A favor. María del Mar Piñeiro Otero. A favor. Manuel Polo Gundín. Moi a favor. Continuamos. José Andrés Serantes Paiceiras. Juventino José Trigo Rey. Tamara Miragalla López. En contra. Y Juana Barro Couto en contra.
Queda aprobada, polo tanto, a moción de censura por 9 votos a favor e 6 en contra. A continuación, señor Juventino, pasa a tomar... Vai tomar posesión do cargo o señor Juventino Trigo Rei. Xuras ou prometes pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde do Concello de Fene con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo por imperativo legal, comprometéndome a defender os intereses dos veciños e veciñas de Fene. Bueno, pois de acordo con todo isto, queda usted denominado como alcalde de Fene. Bueno, levantamos el acta ya. Cerramos la sesión.